xornadas organizadas por Vigo Ciclave reflexionaron sobre a mobilidade nas cidades pospandemia, en concreto na cidade de Vigo. Foron 3 días de relatorios para reinventar o espazo público dende o ollar dos movimentos sociais. Enerxía eólica sí, pero non así. Foi o lema da andaina pola Serra do Suído que se celebrou o pasado 22 de maio. A Asamblea do Suído convocou esta marcha para pedir acción política contra os eólicos que van destruir, din, a biodiversidade. Case medio cento de aeroxeneradores pretenden construir na Serra da Groba. Para mostrar a súa repulsa, o Instituto de Estudos Miñoráns convocou tamén unha marcha o domingo 16 de maio. Na ría de Vigo están fartos de soportar a contaminación e os malos cheiros que provoca a cuosa, que procesa vísceras e restos de peixe para transformalos en pensos. A loita da veciñanza por varias frontes remontase aos anos 80, pero seguen sen ter non lle dan unha solución definitiva. Vai nolo contarse aquí en Pastoriza, que está na zona coas persoas afectadas. As cegoñas sobrevoan a cidade de Ourense, nunca tal se mira. Unha ledicia para todas e para amigas das árbores que piden que protexan as administracións e as empresas que son as propietarias destes guindastres onde aniñaron 3 parellas. A plataforma SOS Praia de Altar en Barreiros acadou máis de 5.000 firmas contra a construción dun espigón que vai dividir a praia en dous e que provocará, din, importantes prexuizos na ría de Foz. Entre eles denuncian que vai traer consecuencias impredecibles nas zonas de alimentación e de crías de especies vulnerables. Vamos a falar con Carlos Gil para que nos conte todos os detalles. E pecharemos un programa máis en positivo, dando a coñecer alternativas, porque a velas hainas. É a sección fixa Economía Ecolóxica da man da nosa compañeira Monse Valencia, que desta volta vai nos falar de banca ética con Fiare.